nos corpos mazados das mortas que eles matan, nos das que non matan e atan a cada hora ao seu paso. Nas cancións de amor que tararean as sombras do desprezo. Na alta dignidade das que chaman víctimas e son en realidade rebeldes. Na defensa mortal da súa liberdade. Na alta dignidade da súa rebelión, esas que eles matan. No valor das que cada día van descolgando pouco a pouco os seus medos e na beleza das que danzan ao velas. No cansanzo das exhaustas de estar a comezar sempre e na paixón das que sempre comezan. Nos corpos delas, campo de batalla de todas as guerras. Aí radica esta furia e esta razón. Creo que en algúns aspectos houve unha evolución o que se coñece máis que o feminismo, pero ao mesmo tempo é verdade que é un concepto que segue despertando moitas suspicacias e incluso eu diría que medo en moitos sectores sociais. Entón creo que queda todavía moito por andar e ese é un pouco tamén a nosa motivación e o noso impulso o intentar que cada vez se coñezan máis estes conceptos, que se lles perda o medo e que cada vez máis persoas os poidan compartir. Hubo un pouco esa necesidade interna e externa, ¿no? Tamén por outro lado a motivación, eu coñecía outras librarías de mulleres e gustábame moito a idea, ¿no? de ter en Compostela pois un espazo onde haxa esa bibliografía feminista e de mulleres autoras, poñelas en valor e ter bibliografía que a veces non había noutros, ou eu non atopaba, non? Noutras librarías. Crear un espazo no que, por exemplo, os colectivos feministas tamén sentiran que era un espazo propio, no que se podían facer cousas, un sitio de intercambio. Pensamos que son as mulleres as que teñen que liderar a súa propia loita e, en realidade, as propostas que se sacan dende o feminismo realmente sempre se sacaron dende a voz das mulleres. Eu creo que, desgraciadamente, espazos seguros para as mulleres agora mesmo son os que nos creemos nós, xa, os que son non mixtos e que seguimos precisando eses espazos non mixtos, non? De traballo propio, de estar a vontade, de non ter, non, dificultades e, sobre todo, compoñer en relación a todos estes grupos de mulleres, a feministas que levan traballando toda a vida e tal, bueno, pues ter espazos físicos onde reunirse, onde facer obradoiros, onde ter unha biblioteca feminista de acceso, bueno, todas estas cousas. Por outra banda, tamén se ve que, por exemplo, nas outras asambleas que son mixtas, a participación da muller é moitísimo menor. Porque estamos máis cohibidas, porque normalmente os homes son os que toman a voz, e moitas veces incluso se chega a que normalmente non se fale ninguna muller. Para min son básicas as ferramentas de empoderamento das mulleres, tanto individual como colectivo, e tamén a ferramenta da sororidade, o sea, traballar unhas con outras, o sea, me parece básico, non? Para conseguir cousas. Compañeiriña leale, compañeiriña leale, eu por ti poño esta vida aí na punta dun puñale. Queremos que sexa completamente asembleario, que toda a xente participe e por iso tamén para traballar en cousas concretas organizamos comisións de traballo e tal, que queremos que sempre sexan rotatorias para que todo o mundo saiba facer de todo, para que todo o mundo participe en todas as actividades e que non exista nunca unhas máis experimentadas ou máis, non, que ao final poidan levar a voz cantante. Queremos que sempre sexamos absolutamente todas ao mesmo nivel. Os cursos que nos ofrecemos sempre están baseados nos propios coñecementos de cada unha das profesoras que imparten. Nese sentido, entón, sempre intentamos que sexan temas que elas lles apaixonen e que lles parezcan motivadores para así poder transmitirllos ás alumnas. Ata agora fixemos cursos sobre feminismo africano, sobre feminismo islámico, tamén sobre as mulleres rurais, que é un tema que nos preocupa moito polo contexto no que nacemos. Tamén o tema da interseccionalidade nos parece importante, non? De decir, non podemos decir, bueno, traballamos por a igualdade das mulleres, pero non temos en conta as diversidades, non? Para ser coherentes, pois hai que ter sempre, non? Pois o tema de clase, o tema de raza, o tema de tal, sempre en conta o tema da lingua, por exemplo, non? Estamos abertas a, obviamente, calquera procedencia e calquera idade, mentre que sexáis un pouco no contexto do estudantado, porque creemos que é un colectivo que ten unhas
necesidades concretas ou unha situación concreta. Debido a unha agresión dun profesor de aquí da USC, intentouse crear un grupo de traballo para cambiar o protocolo porque o protocolo de violencias da USC incapacitou a este profesor para ter 2 meses de salario. Dende a asamblea que se fixo a partir desta agresión, iso considerouse insuficiente. Entón, as outras asambleas están traballando un pouco para intentar facer unha especie de proposición do estudantado para mellorar as condicións tanto da USC como das universidades de Galicia. No número en papel de Sermos desta semana teño un artigo sobre o acoso sexual no que empeza dicindo que Xúpiter nos saberes na mitoloxía grega entendíase que tiña dereito aos corpos de todas as mulleres e violaba a todas as mulleres que enchían o ollo. Durante moito tempo a cultura patriarcal considerou que era normal o acoso sexual. Parece que últimamente isto se está rompendo, que as mulleres xa non teñen vergoña a dicir fui violada, a denunciar o violador, a denunciar o acosador. A miña sensación traballando aquí e, bueno, polo que son redes sociais e por aí é que como que se socializou moito máis o feminismo, os feminismos chegan a moito máis xente, a xente moi nova, que o mellor antes non chegaba tanto, e ao mesmo tempo vexo como que as organizacións o mellor máis tradicionais pois teñen menos peso. Agora mesmo, gracias ás redes sociais, que son unha ferramenta, non? O sea, ten as súas cousas negativas, tamén positivas, eu penso que neste sentido podemos chegar ás fontes directamente, de quen fala, o sea, podes chegar a artigos de xente que está falando sobre este tema, a creadoras. Rompes esa barreira, non? De que antes estaba todo mediatizado por medios de comunicación, por libros de texto, por libros tal, e entón esa imaxe que o mellor había antes do feminismo como que se rachou, porque ahora podemos chegar directamente a quen emite esa mensaxe. Non sei practicar o feminismo light, nin ficar na esquiniña do cuarto da festa calada e bonita como un adorno, Coca-Cola cero, taconciño baixo, sen lle calar os chistes aos teus amigos, os teus colegas, os teus compañeiros, os teus curmáns, o teu pai, tan machos, tan certos que che fan tanta graza, eses chistes de violacións e de violencia, tanta graza, e eu non sei rilos, só sei calalos, con esa falla de sentido do humor de feminista agria, malfollada, bigotuda, escotada, noxenta. Como reacción a isto, hai un machismo agora como moi virulento, moi violento, non? Eu entendo que é como reacción a que o feminismo avanzou moito máis e que moita máis xente ten conciencia feminista. Entón vemos que ese machismo se remexe, se revolve e, sabes, e deféndese con todo o que pode, non? Entón estamos aí como nesa loita de equilibrios intentando, pois veña, seguir para adiante e tal, temos que, bueno, penso eu, non, ser moi conscientes dos dereitos que temos e de non despistarnos, non? Porque enseguida volvemos outra vez para atrás. Desta terra, nin hei morrer para que comades nela.